Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Iago Vidal, que é membro dun novo grupo de monologuistas que acaba de xurdir en Boiro. Bos días, Iago, gracias por vir. Bos días, gracias a ti por invitarme. Contame un pouquiño como xurdiu esta iniciativa. Pois este grupo xurdiu a raíz do campeonato de filosofía que hai en Santiago, creo que é anual, pois xurdiu unha nova iniciativa de monólogos e a miña profesora de antropoloxía decidiu que quería participar. Entonces xuntounos a un par de alumnos e levounos para Santiago para participar nesa competición. E que tal foi esa experiencia? A experiencia moi ben. Eu persoalmente quedei segundo, moitos do noso colexio levaron un premio, outro compañeiro, e os que non levaron premio, pois levaron unha boa recepción do público. A verdade, estuveron moi contentos. E de que iban os monólogos que fixestes? Os monólogos, a temática tiña que ser sobre coidados e tiña que ter tamén algo de filosofía no seu interior. Entonces, máis ou menos cada un fomos enfocando do noso xeito. Algúns iban sobre as pedras do infinito, o meu iba sobre coidarse un mesmo e coidar o cuidado na linguaxe, e o de un compañeiro sobre un pouco o cuidado e a relación entre as redes sociales e todo isto. E a partir de aí decidistes facer un grupo, digamos, máis estable. Cantos membros ten ahora mesmo ese grupo? Ahora mesmo somos cinco ou seis, sí. 2 rapazas e 3 rapaces, nos que me inclúe. Aínda que, bueno, pois ese é o grupo principal, pero, bueno, estamos tamén á espera de novos membros. Claro, estades abertos a que se una Claro, máis xente. E sí, ten que sí. ser xente do instituto ou pode ser xente de fora? De calquer sitio, realmente. E que proxectos tedes ahora mesmo? Tedes algo pensado para facer? Agora mesmo non temos nada así plantexado. Eu teño un par de ideas, pero fora de habelo falado ainda non temos nada. E o nome? Tamén estades, decíasme que estades na procura dun nome, non? Hai algunha Sí. idea ou algunha... No, estou esperando a ver algo que me guste para decir este é o nome perfecto. Porque digamos que ti eres o que levaría un pouco as riendas do grupo, sí? Sí, máis a cara visible, diría eu. A cara máis visible. Sí. E tamén fostes apadriñados, que, bueno, salistes na prensa porque fostes apadriñados por Luís Zaera. Contame como foi esa xestión de conseguir que Luís Zaera se chegara a apadriñarvos. Pois foi algo curioso, xa que creo que, se non recordo mal, que me contara a miña profesora Luís Zaera estudiara con ela. Entonces tiñan unha relación de amistad e conseguiu que nos apadrinara. E como foi esa experiencia, coñecelo, falar con ele? Foi moi boa. Sí? El veu o día que fomos facer o monólogo, porque fixamos outro monólogo ali en Boiro, xa sin temática. El veu minutos antes a falar con todos nós e todo. Foi increíble, a verdade, eu ainda non mo creo. Que vos dixo? Douvos algún consello? Cando eu cheguei, foi sobre todo sobre o que nós quixéramos preguntarlle. Preguntámoslle sobre o traballo, sobre a súa vida como actor, sobre como o levara. A verdade é que é unha persoa moi humana. A verdade é que é raro coñecer a alguén que é famoso e que ten 2 premios Goya. Non é algo que pasa todos os días. Sí, sí. Entón, decíasme que os monólogos, que os que fixestes eran monólogos serios, digamos, non? E os que pensades seguir facendo, ou, por exemplo, no teu caso, que temáticas pensas seguir facendo? A ver, as temáticas nos monólogos son variadas, porque ten que ser algo que dé xogo á risa e ademais poida ao mellor levar unha reflexión ao final. Eu persoalmente gústame dar unha reflexión ao final ou abrirme, aínda que o que fixen ao público non fora desa maneira. Pero normalmente máis cómicos, diría eu. Tiras máis polo Sí. cómico. O que fixeches en Boiro tamén foi así, máis cómico? Sí, o que fixen en Boiro foi totalmente cómico. E que tal acollida tuvo entre o público? Como o viches? Ben. Eu vin que había ganas, ainda veu xente, foi así todo máis ou menos improvisado, era a primeira vez que facíamos fora da competición que xa mencionei antes, e a verdade é que moi ben, moi contentos. Sí. E notaxeste como te notas ti no escenario? Porque supoño que non tiñas experiencia máis que, bueno, no concurso este que me comentaches en Santiago, tiñas experiencia previa de facer teatro ou de facer algunha cousa? Non, pouca cousa. Creo que fixen un baile algunha vez, pero non demasiada. A verdade é que ao principio quedas sin palabras, o sea, postas aí e ves a todo o mundo e asusta, pero bueno, creo que máis menos vaslle collendo o gusto ou vaslle quitando importancia a medida que vas facendo.
A verdade é que no segundo sentíme moito máis cómodo e xa non tuve esa sensación de, ao chegar, quedarme en blanco e ter que improvisar. Claro, claro, porque levas o texto moi aprendido ou tamén deixaste fluir un pouco? O que fixemos nós, sobre todo na parte de práctica, porque nos practicamos varios días antes, foi sobre todo ter máis menos o texto feito sobre o que basearnos, pero ao mellor poder cambiar algunha parte dependendo de como sinta o público, do confiado que estés, do aberto que o vexas a recibir que tipo de bromas. Entonces, moi ben. E no instituto, a vosa profe, a que vos levou por aí, ahora que opina de que fixerades o grupo? Bueno, ela foi sobre todo a que máis tirou por nós, tamén no carácter persoal, porque animounos moitísimo, estuvonos axudando, agora mesmo xa non está no noso instituto, pero, bueno, ela está moi contenta con todo, e sempre nos animou moitísimo, a verdade. E na casa, que vos din? Ou que che din a ti particularmente de que fagas estes monólogos? Terán o mellor medo de que te distraias dos estudios, ou anímanche, ou que? Non, a meus pais gústalles. Eu creo que lles gusta, sí, porque gústalles verme facer cousas diferentes, probar. Eles saben que, bueno, os estudios, claro, teñen que ser unha prioridade. Eu priorizo antes que os monólogos, pero gústalles que faga máis cousas, ademais de eso. Dis que priorizas antes os estudios, pero ves nesto dos monólogos, poderías ver unha saída laboral? Gustaríache dedicarte a isto? Sí que vexo unha posible saída, xa non sexa só monólogos, sino ao mundo máis de actuación, a ese tipo de cousas, sí. Pero vexo moi improbable. Eu persoalmente vou estudar, pero, bueno, se podo ir facendo un monólogo ou me chaman de algún sitio, eu estou disposto. Que me den tempo, eu fago un monólogo encantado. E canto tempo che levaría, por exemplo, montar un monólogo para facer? Depende do tema. Porque tamén pendes un pouco, sobre todo a hora de facer reír é complicado, porque tens que pensar no público, cal é o público obxectivo. Por exemplo, no dos coidados vimos que iba a haber sobre todo rapaces, porque viñan xente de outros institutos, entonces xa tes por onde tirar. No que fixemos en Boiro xa era máis complicado porque era xente de todas as idades, entonces tes que tirar por algo máis general. Tamén o humor que tes ti cos teus amigos non é o que tes nun público, tes que cortar que cousas ou modular, sobre todo. Pero, bueno... E como testarías, por exemplo, se ese chiste vai a funcionar? Como testas antes de ir ali, ensáialo na casa ou contas de teus pais a ver se lles fai gracia? Como farías? Mira, eu, as dúas veces que o fixen, preguntei á miña profesora. Moitas veces practicámolo entre nós, no grupo, practicámolo, vemos a recepción de eles, tamén preguntarlle, ao mellor isto está ben ou podo probar a dicilo de outra maneira? Entonces, é como unha retroalimentación entre todos os do grupo para así conseguir que o monólogo sexa bo. E tedes algún canto, non sei se vos reunides cada certo tempo ou falades ou tedes algún grupo de WhatsApp no que faledes destas cousas, de que imos facer e tal? Temos un grupo de WhatsApp, cando xurde unha oportunidade, mandámolo por aí, pero, bueno, sí, temos eso. E ves que en Boiro habería acollida para facer este tipo de monólogos así, pois, en locales, pois mesmo ali no centro social ou... Eu penso que sí. Eu penso que a xente en Boiro apetécelle facer cousas diferentes. Non ir sempre porque eu penso que en Boiro hai un problema con que ao mellor chega a ser un pouco monótono. Ao ser un pobo, unha vila, pois é máis complicado facer cousas así diferentes. Entón, a xente, por exemplo, nós cando fixemos estes últimos monólogos, foi todo de última hora e enchemos, bueno, os sitios que tiñamos. Tamén porque invitei a media familia, pero, bueno. E que crees que ten que ter un bo monólogo? Cal sería o ingrediente principal dun bo monólogo? Autenticidade. Eu penso que nun monólogo tens que contar cousas que pasan de verdade ou pensamentos propios teus e, ademais, gústame que teña unha reflexión. Que ti acabe o monólogo, si te rías toda a parte, pero que te vayas un pouco pensando tamén. Que quedes pensando, non? E que che aporta a ti? Cando te subes ali ao escenario, que notas que che aporta facer eses monólogos para a xente? Sobre todo, confianza. Apórtache moita confianza en ti mesmo. Ademais da confianza que che aporta, pois é un pouco como esa euforia. Foi acabar de facer un monólogo, vamos, escalaba polas paredes. Claro, o subidón, ¿no? Da adrenalina. De que che aplaudan, de que non sei que, ti ali sinteste como un rei. E que crees que lle aporta ao público
consumir ese tipo de... Un bon momento, a verdad, ao mellor unha distracción de algún suceso que suceda na túa vida ou un bon momento, unha reflexión, de todo un pouco. Eu creo que os monólogos é algo que deberíamos fomentar. Tuveches algún feedback por parte de algún membro do público que che dixera gustoume moito ou estuve pasando un rato agradable ou algo así? Realmente, entre os meus familiares, claro, Sí. pero feedback tampouco é que recoñeza a día de hoxe, vos che ser sincero, a xente que estaba no público porque estaban atrás, entonces claro, entre as luces todo, pois non o recoñecín. Pero sí que a xente, pois xe sole decir, este chiste gustoume tal, sí. E como podemos seguir xapairacando os vosos pasos? Para saber que ides facer ou para estar atentos ás vosas actuacións ou como podemos, tedes algunha rede social ou por medio de como? Non temos ningunha rede social, pero polo Instagram do Concello seguramente vaen publicando aí se facemos calquera cousa, se nos movemos, isto nun principio. Despois, como vai evolucionando o grupo, pois xa dependerá de como vayan as cousas. E animaríamos a mellor a máis chavales de Boiro ou dos arredores que contacten con vos para unirse ao grupo e facer as cousas? Sí, totalmente, están totalmente invitados. Moi ben. Pois moitísimas gracias, Iago, por vir hoxe ata aquí. Vale, a ti por invitarme. Nada, moitísima sorte e que sigas por aí polo camiño do humor, que seguro que che vai a traer moi boas cousas. Graciñas. Vale, moitas grazas. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vemos na próxima entrevista.